O BNG non se pon límites na súa carreira cara ás eleccións autonómicas do 5 de abril. A formación considera que chegan nun bo momento, convencida de que a opción que representan os nacionalistas é a mellor para Galicia. É que Galiza non necesita máis gobernos sumisos a Madrid. Galiza necesita un goberno cas mans libres para poder defender os nosos intereses, para poder facer un proxecto que non este condicionado polas direccións madrileñas dos partidos, e esa é a mellor garantía de que o país vai poder sair adiante. Ana Pontón estivo hoxe en Pontevedra arroupada polo deputado do BNG no Congreso, Néstor Rego, o deputado autonómico Luís Bará e o alcalde da vila, Miguel Anxo Fernández Lores. Para a candidata do BNG, Pontevedra é un exemplo de política transformadora e comprometeuse a poñer en marcha proxectos importantes para a cidade de chegar á Xunta. Vamos a ser un goberno que resitúe a Pontevedra no mapa e que nos consigamos poñer en marcha os proxectos que están pendentes e que son importantes para completar todo este ciclo de transformación e de modernización, de melloras no ámbito sanitario, tamén de melloras nos servizos públicos, non? E nós creemos que a cidade necesita un maior número de escolas infantís, todo o que ten que ver co dragado da ría, e tamén pois ter un goberno desde a Xunta que traballe para que Ence saia da súa ubicación. Para a candidata, os 11 anos de goberno de Alberto Núñez Feijóo foron un tempo perdido para Pontevedra e para toda Galicia. Acusouno de estar sometido ao Partido Popular de Madrid. Que insultante é ver a Feijóo en modo calimero queixándose porque Euskadi avanza e Galiza non, porque que Galiza non avance é responsabilidade directa dun presidente incapaz de defender os nosos intereses e que sempre estivo xogando o centralismo máis rancio e máis cutre. O reto que temos é poñer sobre a mesa unha nova relación económica co Estado, e esa nova relación económica significaría pois que nós teñamos a capacidade para recadar e que sexamos nós quen fagamos contas con Madrid, que decidamos nós. Fernández Lores, Rego e Bará expresaron a súa confianza nas posibilidades do BNG de chegar ao goberno da Xunta, mais aínda aseguraron despois do traballo que están a realizar no Congreso dos Deputados tras recuperar a representación perdida.